aprender a ler, escribir, falar. Non odiar. Non odiar. Non odiar. Non odiar. Son asasinos do fillo. Nai. As verdadeiras verdades. Era a muller que canta. Por suposto, por suposto, por suposto. Pariu soa. A morte non ten palabra. Unha noite día sen lúa. Cando morreu, chovía. Collín o canteiro. O testamento é necesario. Era o fillo da muller que canta. Escolle. Eu quería xogar. Ese menino non existe. Pero estando ben. Esquézate. Pero estando ben. Fillos. Por que os señores? Eu quería xogar. 5 anos sin parar. Cando morreu chovía. Non quero ser dinheiro. O que xogar é o máis necesario. Entraron nos campos como tolos rabiosos. Un miliciano preparaba a execución de 3 irmáns. Puxos contra a pared. Arrastraron polos pelos a súa nai. Puseron adiante dos seus fillos. E un dos milicianos berrou: escolle, escolle a cal queres salvar. Escolle, ou matos a todos. E ela olhaba. Entón, para que telos levado no meu ventre? Se é para velos ensangrentados contra unha pared. E o miliciano non paraba de berrar. Escolle. Entón ela mirou para él e díxolle cunha última esperanza: como podes? Mírame, podo ser tua nai. E o miliciano golpeouna. Non insultes a miña nai, escolle. Entón ela dixo o nome. Mira. Derrubouse. E o miliciano abateu os 2 máis novos. Os corpos caeron. A nai ergueuse no medio da cidade que ardía. Botouse a berrar que era ela a que matara os seus fillos. Dicía que era ela a asasina dos seus fillos.